21 de suño e o Día Internacional da Música e nos queríamos que a Depo saíra coa música. Emociona recuperar o espacio público para as persoas e recuperalo con música. Brindar esta homenaxe á música e volver a disfrutar da cultura en vivo como tanto nos gusta. Así que recuperamos a cultura, a música, o espacio que é noso, que é das persoas, e o facemos coa vitamina da vida. Que sería de nós? Que sería dos seres humanos sin música? Este é o principio da reconstrucción da cultura, de falar de a nosa terra, de falar na nosa lingua e de sentir hacia onde e como queremos camiñar.